De novo o futuro da planta de atún no Grove volve ser incerto. A noticia saltaba a última hora da tarde deste xoves a través dun correo electrónico. Nel, a dirección da empresa anunciaba o inicio dun proceso de regulación de emprego, o que se traduce na apertura dun despido colectivo no seu cadro de persoal. A CIGA cualifica o anuncio de bomba tendo en conta que hai tan só un mes a empresa entrar en preconcurso voluntario. A plantilla está cumplindo e a resposta por parte da dirección da empresa é con esta comunicación, que consideramos moi grave e que non é o momento. Porque se estás en preconcurso, hai un mes nos dices que non vai a estar afectado a plantilla, que vamos a continuar con normalidade, que todos temos que arrimarnos, traballar e dalo todo, o que non podemos é ao mes seguinte chegar con que o regalo de Nadal para este ano a plantilla do Grove, que non sabemos cantos compañeiros van a estar afectados por ese expediente de regulación de emprego. Unha vez feita a comunicación, nos vindeiros 7 días terase que constituir unha comisión negociadora. Será nese momento cando a empresa detalle o contido exacto dese expediente de regulación de emprego e a cantos postos de traballo afecta. Dende a CIGA vamos a estar ao pé, como sempre, da plantilla, apoiando a plantilla de traballadores para que no Salnés non se perda ni un só posto de traballo. En Atún no Grove agora mesmo están 130 e pico compañeras e compañeiros na plantilla traballando. Levamos moitos anos de loita, moitos anos apostando a plantilla por que ese centro de traballo continúe. Dende a Central Nacionalista cargan tamén contra a petición lanzada onte nese correo electrónico por parte da dirección, que pedía levar con discreción este proceso de despido colectivo. Estamos utilizando a liberdade de expresión, estamos utilizando a liberdade sindical, porque, claro, administrativamente e jurídicamente ahora mesmo non podemos facer nada. Temos as nóminas ao día, estamos cumplindo o que temos en convenio colectivo, etcétera, etcétera. Agora ben, a empresa está facendo unha folla de ruta sin ter en conta a plantilla, que a plantilla é a empresa, é a base, é o seu máis activo. E lamenta a CIGA que a empresa quere facerlle pagar a súa mala xestión ao persoal, sendo din o seu mellor activo. Aseguran que loitarán para garantir o 100% dos postos de traballo.